E que che parecería ir ao teatro mañá? Non te vexo moi ilusionada. Xa sei o que podemos facer. Podemos ir de tapas. Mira, coñezo un bar onde fan os mellores pinchos de xamón asado de toda a cidade. Gusta o xamón, non? Claro. Seguro que eres vegetariano. Entón, que che parece? Xa me esquecía que a ti este tipo de cousas non che gustan demasiado. Bueno, que si queres podemos facer outra cousa. A min a verdade é que me dá igual. Bueno, non é que me dá igual, pero se tú queres ir a outro lado, por min non hai problema. Se che gusta o fútbol, o mellor... Joder, que se xogan a final. Pois tía, xa me dirás o que queres. Mira, a mí dá a sensación de que aquí o único que se preocupa un pouco pola nosa relación son eu. Sabes que che digo? Mira, que xa estou farto. Empezo a estar hasta o carallo de ser eu o que desde o primeiro momento ten que tirar desta relación. Mira, estou farto de ti. De ti e das túas amigas. Sí, delas tamén. Sempre preocupadas do último modeliño que se van a por. De si está de moda ou de si non. Que pasa? Non dis nada? Claro, si no fondo sabes que teño razón. O que pasa é que teu orgullo te impide confesar. Dasme asco cando me miras con esa cara de indiferencia. Ti burlaste de mí, Ti burlaste de mí. Contesta. Contesta. Xa sei o que pasa. Ti o que eres unha puta. Eres unha puta zorra. Pero ti non sabes con quen xogas. Recórate.